O prazo para solicitar as axudas que concede a Xunta para a mellora dos alojamentos turísticos en Galicia xa está aberto. Esta subvención ten como finalidade a mellora da accesibilidade e da sustentabilidade destes establecementos, co obxecto de implantar os estándares de calidade que son exixibles no mercado. Que se vai subvencionar? Pois fundamentalmente todas aquellas actuacións de eliminación de barreiras arquitectónicas, aquelas que permitan aos establecementos mellorar as condicións de accesibilidade tamén todas aquelas que lle permitan unha consecución de unha certificación de calidade turística ou tamén un incremento da categoría que ten o establecemento. Igualmente tamén aquellas que lle permiten modernizar, mellorar os seus equipamentos e todas aquelas que tamén contribuyan a unha climatización dentro da sustentabilidade. A Consellería vai a dedicar 1 millón de euros a esta axuda. O importe máximo que poderá conseguir cada establecemento é de 35.000 euros. Para a súa consecución, pois, o que se establece na orde da convocatoria é un baremo en que se ten en conta o tamaño da empresa, se ten certificados de calidade, certificados de calidade turística, o emprego, unha serie de baremos e a partir de aí, o que dependendo da puntuación que se obteña, pois se podrá percibir un 35%, un 30%, un 25% da subvención. Todos aqueles que non consigan un 20 puntos para baixo, pois non terán dereito á subvención. O prazo para solicitar as axudas estará aberto ata o día 28 de febreiro.